Con moito traballo, a Brigada de Parques e Xardíns do Concello de Chantada retiraba onte o niño de cegoña situado no campanario da Igrexa San Salvador de Asma. Os operarios tiveron que utilizar esta grúa para chegar hasta él, que se amosaba impoñente no lado dereito a 24 metros do chan. A tarefa de limpeza levoulles 2 horas. Non sen esforzos, os traballadores municipais tiveron que retirar aproximadamente 1000 kilos de escombros que os paxaros acumularon ao longo de varios anos no lugar. O niño medía nada máis e nada menos que 1,20 m de alto por 1,45 m de largo e 1,40 m de ancho. Esta actuación foi xestionada polo Concello, que pediu os correspondentes permisos a Medio Ambiente e Patrimonio para levala a cabo, tarefa que tiveron que facer antes de que as cegoñas puxesen os ovos. A razón para quitar o niño foi principalmente a seguridade. O peso e a magnitude do mesmo facían temer o derrubo, co conseguinte perigo para as persoas e tamén posibles derramas no campanario do templo. Hoxe, na igrexa do convento, nin rastro dos paxaros, que, segundo din, soen volver e tentar refacer as súas moradas. Quizáis non volveron asustadas polos reflexos das cintas que se instalaron na cruz do campanario. Pero quen sabe se unha vez que se acostumen a elas, as cegoñas volverán a retomar os traballos de construción. Pero non foi a única actuación deste tipo que a brigada levou a cabo no concello. O niño da igrexa de Fornas foi trasladado para este poste instalado para tal fin, no campo da festa da parroquia O Carón do Templo. Engadir que na comarca de Chantada hai arredor de 20 parellas de cigoñas, aves que cada ano regresan máis cedo da súa migración e as estancias na zona son máis longas. Decir tamén que se trata dunha especie protexida, e que, segundo a tradición, trátase dun ave de bo agoiro e anunciadora de boas novas.